E os afectos, as mulleres, só se nos permite falar deles en tanto os exercemos na nosa esfera privada. E aquí entra o patriarcado líquido. E como entra o patriarcado líquido? Como a auga. Como a cando tes unha filtración que non sabes de onde ven. E para cando te queres dar, levantouche a tarima da casa. É así como entra. Entra fino. E chamámoslle liberdade. A unha maneira na que nós mesmas poñémolo xugo. Estamos, eu vino así, non? Antes, e na rapazada velo moito, nas rapazas novas, se falas con elas e adolescentes, vese. Antes, a muller estaba na casa co caldo quente. Agora a muller está detrás dunha pantalla esperando a mensaxe cos afectos quentes. Porque xa non vou entrar nin ao sexo e ao corpo, que hoxe parece como unha cousa totalmente banal. Está cos afectos quentes. Cando o cabaleiro andante cansou de andar de aventuras, e aquí entra a microfísica do poder, como eu a estou aplicando ás redes, el cansou de andar de aventuras, microfísica do poder de Foucault. El manda unha mensaxe, manda un meme, busca un TikTok que ten unha reviravolta. E ti estás cos efectos quentes. Sí? Para coidalo. O caldo xa fai el. A cama fai na el. É funcional. E os afectos? O coidado? E a nivel redes sociais eu fun desenvolvendo a microfísica do poder de Foucault, metinlle patriarcado líquido, metino a miña coctelera, non é que é verdad. O meme, o like que cae de vez en cando, o que te deixou en visto e che ve os stories de Instagram, para dicir, sigo por aquí. E iso condiciónate, ti condiciónaste. Condiciónaste a veces desde unha toxicidade, vou subir isto para que se foda. Pero eu creo que se condiciona máis veces a muller, na rapazada velo moito, dende non vou subir a foto en razo, en bikini, porque eu sei que a non lle gusta as tipas que se enseñan, e como eu ainda quero que me elixa, levo un mes en visto un WhatsApp, pero como de vez en cando pasa por aquí dicir, tía, que te estou vendo, Se queres ser elexida, espero que te estés comportando. A microfísica do poder de Foucault, aplicada aos vínculos na era das redes sociais, con patriarcado líquido. Tremenda receta me saiu. E hai moitas cousas onde o vas ver. Nas mulleres do meu tempo, eu vexo moito esa espera. Son a mesma muller que esperaba na casa co caldo quente, el ia ao bar, ao fútbol, andar na bicicleta, o que fose. Bueno, antes o mellor non iba a andar na bicicleta, pero para poñelo un hoxe. E a todas as súas actividades que lle gustan. De vez en cando levaba a muller. Pois hoxe é un pouco así tamén. De vez en cando, sácate para manter, E cando non, pois xa ti fas, porque ti tes vida. Chamámoslle liberdade. Porque ti non estás pechada na casa esperando. Mas estás esperando. Dispoñible. Dispoñible para atender o cabaleiro andante. Teño que pensar máis nisto, pero é un escándalo. O patriarcado
E Eric Fromm no seu momento falou, non, da crise do patriarcado, pero buscou novas formas.